Xa está aberto o prazo para licitar os primeiros proxectos de explotación de transporte público. Así o informou a conselleira de Infraestructuras e Mobilidade esta mañá en rolda de prensa. Na área de Pontevedra hai 6 contratos que conteñen en total 166 liñas de transporte público, dos cales 107 corresponden a liñas de transporte compartido. Con estes novos proxectos melloramos e, polo tanto, son 3 millóns de kilómetros ao ano e, polo tanto, casi duplicamos, dende logo que incrementamos sustancialmente o número de kilómetros de transporte a realizar e, polo tanto, de posibilidades para que os cidadáns podan utilizar o transporte público. Isto é gracias á modalidade de transporte compartido, é dicir, o transporte, utilizar esas plazas vacantes do transporte escolar, que, dende logo, aportan unha gran capilaridade e unhas grandes posibilidades para que os veciños de, neste caso, Pontevedra, teñan transporte público. Para estes proxectos de explotación, incluído tamén o transporte á demanda, a Xunta conta cun investimento anual de 4,5 millóns de euros. Iso sí, o Concello de Pontevedra terá que facerse cargo dunha parte dese gasto. A Xunta de Galicia o que fai é garantir o transporte público. En este caso, os 6 proxectos son 4,5 millóns de euros ao ano e os itinerarios que corresponden aos percorridos urbanos e, polo tanto, nestos proxectos de explotación, realmente o que se garante é o transporte urbano en Pontevedra, pois realizando esos percorridos aos euros quilómetro que hai nas propias tarifas, pois saldrá a parte correspondente que se debe repercutir o Concello de Pontevedra, non porque o diga a Xunta, senón porque é unha obriga legal. A conselleira de Infraestructuras tamén falou do transporte á demanda que quere instaurar o Concello e asegurou que no caso de implantarse debería ser un complemento ás liñas preestablecidas do transporte público. O Concello de Pontevedra, na última xuntanza coa Xunta de Galicia en Santiago, o que trouxo foi uns cartos folios do ano 2015 que utilizou para presentar unha solicitud de fondos europeos e pouco máis. Polo tanto, comprenderán que un transporte público, para poñelo en servicio, precisase de itinerarios concretos, paradas concretas, horarios concretos, número de vehículos concretos, costes estimativos para facelo viable. Ethel Vázquez asegurou que o obxectivo principal da Xunta é garantir un transporte útil, sostible e viable para todos os cidadáns.